a esta nosa festa da froita. Chámome Pomona e son a deusa da froita. Por iso traio esta cesta, como andón de rica froita. Lembrade, a froita é moi saludable. Debe ser indispensable nunha dieta equilibrada. Traio comigo a este novo amigo, protector da vegetación e das estacións. Eu chamo-me Merturno e axudo como alumno a protexer este mundo de pestes e incendios que provocan danos no noso maravilloso universo. Vimos moi contentos a celebrar este festexo. Che de actuacións para dar a benvida a do inverno. O alumnado de cuarto de primaria abrirá este festexo Unha gran obra titulada Indo para o Xamaín. Démoslles un aplauso sen fin. Ahem.